O presidente da Xunta de Galicia, o conselleiro de Sanidade e o xerente do CHOP presentaron esta tarde o Plan Funcional de Montecelo. O Gran Montecelo converterase nun espacio que ocupará 118.500 hectáreas e contará con numerosas melloras. Entre elas, as urxencias estarán unificadas para todos os ámbitos neste punto. Haberá UCI pediátrica, radioloxía. As consultas externas pasarán de 227 a 280. Nas urxencias, de 61 postos a 117, e no número de camas pasarán de 600 que hai na actualidade a 720, das que preto do 60% serán individuais. O fin deste centro hospitalario é reorganizar os servizos e os profesionais para crear un hospital de futuro. Creo que entre todos vamos a construir un hospital de futuro, innovador, humanizado, ambientalmente sostible, para o presente e para o porvir, e, sobre todo, eu creo que esta é unha etapa moi importante porque define as funcións, os espacios, pero ahora vamos a desenrolar o proxecto de execución e vamos a seguir contando con os profesionais, con as asociacións, cos colexios e, por suposto, con todos os ciudadanos da área de Pontevedra. Entre todos, creo que o vamos a conseguir. Moitas gracias. O presidente da Xunta, pola súa banda, amosou o seu compromiso firme e aposta por este Gran Montecelo, un proxecto ao que se destinarán soamente en construcción 140 millóns de euros. Con estes traballos, Feijóo asegurou que ten un contrato asinado coa Boa Vila. Hai acordo co Concello de Pontevedra, o cual é importante. Necesitamos unha normativa urbanística específica que é un plan sectorial. Eu lamento, porque se non fora así, podíamos ir moito máis rápido. Pero o certo é que estas son as situacións. E temos que facer ese plan sectorial, e eu lle pediría ao conselleiro que simultaneamente o plan sectorial que licite o proxecto constructivo. Porque con que esperemos a facer o plan sectorial, e despois licitar o proxecto constructivo, e despois expropiar, e despois licitar, e despois adjudicar, e despois construir, isto vai para longe. Por tanto, se poidéramos licitar o proxecto sectorial e o proxecto constructivo, estaríamos, sin ninguna dúbida, gañando máis de un semestre. O alcalde de Pontevedra, pola súa banda, fixo un balance positivo deste proxecto funcional, do que queda co compromiso da Xunta de converter nunha realidade este Gran Montecelo. Eu quero resaltar o feito de que estamos, respecto hai 3 anos ou 2 anos, nunha situación totalmente diferente. E quero resaltar eso. Vamos a ampliar un hospital Montecelo público, con todas as garantías do mundo, cando hai 2 ou 3 anos non tiñamos eso. Indiscutiblemente, teño que facer referencia, non é por meter o dedo no ollo, de que se perderon 7 ou 8 anos, non? Pero, bueno, eso xa pasou e vamos a ser o suficientemente sensatos como para que este proxecto sea unha realidade o antes posible. Uns traballos que comezarán previsiblemente a comezos do 2019. Con esta previsión, o Gran Montecelo convertirase nunha realidade no 2021.